A modificación da risga que propoñemos eliminará o límite dos 65 anos para a súa percepción. Os emigrantes retornados, cando superen esa idade, poderán tamén beneficiarse das prestacións sen ter que acreditar 10 anos de residencia nin os 2 últimos anos anteriores á solicitude de prestación. Coa reforma fixaránse 3 tramos. Un básico que recibirán todas aquelas persoas en situación de pobreza e exclusión como unha concesión indefinida, con revisión anual e cunha natureza similar á das pensións non contributivas. Un tramo familiar vinculado á asistencia de menores na unidade de convivencia para acrecentar protección dos menores dependentes de persoas en risco de exclusión. E un terceiro tramo de inserción vencellado á participación dun itinerario de inserción con contido formativo ou laboral. O Tribunal Constitucional recoñeceu ás comunidades autónomas a capacidade para complementar as cuantías das pensións non contributivas. En exercicio desa potestade proporei que a nova lei contemple un complemento autonómico para as pensións non contributivas máis baixas, tanto de jubilación como de invalidez, consistentes nunha única paga anual que beneficiaría a máis de 55.000 persoas. Señorías, o futuro de Galiza mídese en termos de innovación e o BNG sabe o ben. Non é a imitación ou a simple transposición de normas estatais a que garante a sostenibilidade e prosperidade do noso país. Todos lembramos os traspostos que quedaron moitos sectores básicos da nosa economía como consecuencia da aplicación non adaptada de programas e directivas que deseñaron a marxen das condicións produtivas, territoriais ou demográficas de Galiza. En Galiza, máis que en ningunha parte, a innovación é sinónimo de aposta polo país. Galiza non ten por que apresurarse a imitar as actuacións do Goberno central en materia de acceso á vivenda. Non precisamos do paraguas de plans estatais para a postura e a procura de solucións ás necesidades de vivenda. Desde 2006 sostense en Galiza un programa de vivenda de aluguer ao que se acollen a día de hoxe máis de 3.000 familias, cunha especial atención aos colectivos socialmente máis desprotegidos e, en xeral, aqueles fogares que non superan ingresos de 1.200 euros mensuais. Este programa, ademais de ser unha alternativa ao acceso á vivenda, contribuye ademais a facilitar a mobilidade da vivenda baleira. O acceso á vivenda garántese desenvolvendo actuacións como o Plan de Vivenda Protexida. En 2006 levamos a cabo a maior cota de cualificación de vivenda de protección autonómica, 6.600 vivendas, e tamén de licitación de vivenda pública. Con actuacións así, e non únicamente con promesas, se modifican as condicións de acceso a un ben básico como a vivenda. O sondo industrial, posto ao servizo da economía productiva e non entregado ao lucro fácil, é outra alternativa de país. Construímos e desenvolvemos parques industriais atendendo as demandas reais das empresas, contribuindo ao reequilibrio territorial, focalizando a atención naquelas zonas de maior demanda para evitar o estrangulamiento da súa expansión económica. Combater a especulación do solo productivo. Así creemos novas condicións de prosperidade e desenvolvemento económico para o noso país. Señorías, nos 25 anos da súa historia, o Bloque Nacionalista Galego fixo de Galiza a súa empresa, o destinatario primeiro das súas políticas. Hoxe, o BNG e as políticas de innovación son o máis firme alicerce sobre os que as empresas galegas poden afianzar a súa capacidade productiva, explorar novos nichos de mercado e xerar riqueza e emprego ao servizo de Galiza. Sí, digo ben, nacionalismo e empresa galega, porque nun mundo globalizado e competitivo, se algunha razón de ser ten o poder autonómico para o nacionalismo, é o reforzamento das estruturas empresariais do país. Priorizamos os investimentos en recursos humanos e en proxectos de I+D+I en numerosos ámbitos empresariais para reforzar a súa competitividade. O gasto en I+D+I é decisivo para consolidar conglomerados empresariais galegos fortes que sexan quen de acadar unha posición relevante para os seus produtos nos mercados globais. Dispor dun sistema galego de investigación, desenvolvemento e innovación tecnolóxica é un obxectivo central para o Bloque Nacionalista Galego.
A chega orzamentaria ao sistema galego de I+D+I é determinante. As cifras do noso compromiso están claras. En 2007 estamos a investir 13 millóns de euros mensuais en I+D+I. En 2006 o investimento total foi de 130,2 millóns de euros e en 2007 ascendeu a 155 millóns de euros. Entre 2005 e 2006 o incremento foi do 57%. En 2007 o aumento presupuestario foi do 19%. Hoxe en día Galiza dedica a I+D+I máis do dobre que en 2004, pasando dos 74,2 millóns aos 155 actuais. O peso porcentual do investimento en I+D+I sobre o orzamento da Xunta de Galiza sitúase na actualidade no 1,14%. Estes esforzos estánmonos permitindo dar grandes avances na nosa converxencia con Europa. Segundo o informe europeo sobre a investigación e innovación das rexións e estados europeos de 2006, e a pesar de que Galiza aínda está por debaixo da media europea e estatal, somos sinalados en ese informe como o territorio europeo que máis rápido está a crecer en I+D+I. Apostar polo país e polos seus cidadáns require valentía e compromiso político para que a explotación racional dos nosos recursos naturais repercuta directamente no benestar dos galegos e das galegas.